Hoxe imos falar de algo que non é habitual en min, que é a arquitectura vernácula galega. Titulei a charla Galicia, un mundo de pedra, porque en realidad Galicia é un mundo de pedra, é como unha gran lousa pousada na orilla do Atlántico, na que ao longo do tempo foron pasando moitas cousas. Despois de todo, din que o apóstol, cando chegou a Galicia, chegou nun barco de pedra. Aínda que nunha conversa co presidente da Xunta de Galicia entereime de que el non o sabía. En realidad, el non sabía nada. Bueno, non sabe nada de nada. Esa é a realidad. Pero, bueno, nós imos a falar de esa arquitectura e de como están destruindo esa arquitectura. A arquitectura, dixo William Morris foi un estudioso do século XIX, do XIX, que en 1881 escribiu isto: a arquitectura está integrada por todo o conxunto de modificacións e alteracións introducidas polo home na superficie terrestre co obxecto de satisfacer as súas necesidades. Esta tese supón a extensión do dominio da arquitectura a todo aquel cambio do medio natural feita polos seus habitantes para acadar unhas mellores condicións de vida, desde unha pontella hasta a propia vivenda. Empezarei contando unha mínima referencia ao meu encontro con esa arquitectura que hoxe se está destrozando ou que xa se destrozou, con un dos elementos máis significativos da nosa cultura. Alá por 1963, antes de marcharme a estudiar a Madrid, tiven ocasión de vivir o que entón considerei como unha viaxe a un pobo, o pobo de Portomarín. Era un pobo medieval maravilloso e conservado como se o tempo non houbera pasado por el. Só faltaba encontrarse con un cabaleiro daqueles a cabalo, co seu escudo e a súa lanza. Era un sitio maravilloso e iba a desaparecer debaixo das augas dun embalse de Belesar. Alí destacaba a presencia da igrexa Castelo de San Nicolai, o Pazo da Marquesa, os restos do vello hospital, as casas tenda dos xudeos que tiveron que fuxir do centro de España perseguidos polos reis católicos e, en algúns casos, acabaron en Galicia. O impresionante era aquela iglesia fortaleza que foi sede dos templarios e que estaba xunto á feira de Portomarín. E estaba xunto ao Camiño de Santiago. Desde a Idade Media, Portomarín foi un dos puntos claves no tramo galego do Camiño de Santiago. E así seguía aínda no ano 93. Alí encontreime con algo que eu descoñecía, que era os traballadores da pedra, os canteiros. Sorprenderonme moitísimo, porque velos traballar con aqueles instrumentos, aquelas barras de ferro, aqueles punteiros, pensei que era importante, que tiña que ser importante, se eles fixeran toda aquela arquitectura que eu podía ver en aquel pueblo. Arquitectura da Rúa de Santa Isabel, donde se facía feira, donde estaban as tendas dos xudeos. As tendas dos xudeos que conservaban a tradición arquitectónica xudea en medio
de un conxunto de construccións galegas, é dicir, que se adecuaron, se acoplaron o que era a tradición arquitectónica galega e a tradición arquitectónica do pobo xudeu. Naquel tempo, o xeral Franco mantiña a súa dictadura e foi cando a proposta de Pedro de Barrén tomou a decisión de construir o encoro de Belesar, despois de expropiar e de expulsar aos veciños que ali tiñan o seu mundo, que ali habitaban. As terras e a arquitectura destinadas a ser cubertas polas augas do que entón se chamou o maior pantano entre nós nunca visto, comenzaron entón a desaparecer. Foi unha enorme desgracia que aínda todo o mundo recorda. Eu recordo que o meu sogro foi peón en Belesar e contábame que cando el traballou en Belesar morreron entre 15 e 20 traballadores como el ao caer nos espacios que estaban enchendo con formigón. Ninguén fixo esforzo ningún en recuperalos, simplemente se lles mandou unha caixa con cousas dentro para que pesara aos familiares e así acabou o conto. Ese é o principio da historia da destrucción da terra e da destrucción dos homes. Hoxe, despois dun proceso en que desapareceron sitios tan importantes para a nosa historia como Portomarín, como Ribas do Miño, víctimas do que chamaron entón o desenvolvemento, podemos ver que ali quedaron asolagadas as máis ricas terras de Galicia. Pensemos, demos un salto no tempo. Alá polo ano 73 daquel século, é dicir, unha década despois, aquel rapaz que soñaba con ser arquitecto volveu de Madrid expulsado da universidade. Daquela, o aprendiz de arquitecto, que non sabía se chegaría a selo, porque unha vez que solo podía entrar na Escola de Arquitectura e examinarse, non tiña el moi claro que aquelo acabara ben. Pero en aquel momento tivo noticia a través dun entrañable amigo, Antón Rodríguez Fraís, un crego da terra de Montes, que só a uns cantos quilómetros da casa da familia da súa muller existía unha parroquia rural que ben podería ser considerada como mostra da mellor arquitectura vernácula do noroeste de España. Chamábase Pedre, e nela, afirmaba Antón, naceran casi 700 canteiros. Imaxinémonos, unha aldea donde nunca houbo máis de 100 casas e na que ao longo da historia naceron 600 canteiros. Eu divertíame moito falar do tema de Pedre moito tempo despois con don Alejandro de la Sota, un arquitecto galego totalmente enamorado daquela arquitectura. Aquí nesta foto estamos os dous cando el xa non podía andar na cuberta do Centro Galego de Arte Contemporáneo. Era Pedre unha agrupación formada por dous primitivos conxuntos, Pedre e Serrapio, unidos, como no caso de Portomarín, por unha ponte romana, e caracterizado pola presencia dun fermoso Vía Crucis, unha moi importante, importantísima agrupación de hórreos ligados con base á actividade das xentes de Pedre como campesinos e como canteiros, as dúas actividades centrais da súa economía.
Según o catastro da Ensenada, na aldea de Pedre, no momento en que se fixo o censo, había 36 canteiros ou aprendices de canteiros. Unha barbaridade. Coa información coa que contamos, podemos asegurar que desde o século XVI naceron en Pedre un gran número de traballadores da pedra, entre os que é posible, según contaba sempre don Xosé Filgueira, que estivera Pedro de Pedre, Petrus Petri, que poido ser o pai do mestre Mateo. E ademais de Petrus Petri, alí naceron Estevo Bugallo, que foi un dos que fixo posible a construción do mosteiro de Sobrado. Estivo Marcelino Berros, un dos grandes mestres da cantería galega, con un taller que tiña máis de 30 homes. E foi compañeiro de aquel Amando Barros, un dos canteiros que se foron a outra parte do mundo. Porque o que é curioso é que temos referencias da presencia de canteiros galegos en Bos Aires, en Montevideo, en Brasil, en Estados Unidos e por Europa. Claro, lóxico, por España evidente e por Galicia forzoso. Ben, pois este Amando Barros, ao final do século XIX, emigrou a Brasil e volveu con ideas espiritistas. Claro, lóxicamente, isto fixo que nos anos 40 as nosas gloriosas autoridades tiveran que perseguilo hasta desfacerse del. En fin, toda unha estirpe de traballadores da pedra, creadores da lingua do Salsina, dos que aínda hoxe podemos atopar a súa memoria por distintos lugares e arquitecturas de Galicia caracterizados pola calidade da súa pedra. No momento en que aquel rapaz, convencido de que a arquitectura popular podía ser para él unha inagotable fonte de aprendizaxe, chegou a Pedre, a aldea estaba formada por esas 100 casas, a maioría xa convertidas en ruínas, e ao redor de 200 hórreos. Hoxe, todo aquelo foi sustituído por unha monstruosa arquitectura levantada sobre aquel sanguinario expoñente que supuxo para Galicia a emigración. E en estas dúas fotos podemos ver o que era unha foto no ano 73 de unha daquelas casas de Pedre, xa vedes que é unha casa vacía, e o que un emigrante construiu a súa volta anos despois e fotografiou José Rosales cando andaba estudiando para aqueles pagos. Das 103 familias que habitaban o lugar no pasado século, non quedaban máis de 35, fundamentalmente formadas por vellos e nenos, cos que o visitante pudo manter longas conversas sobre a súa vida, as súas casas, os seus hórreos e as súas posibles, o seu traballo en posibles estancias fora da aldea. Antes falaba da súa presencia en Latinoamérica, en Estados Unidos. En Estados Unidos houbo 4 canteiros de Pedre que traballaron na construcción da ponte que une Manhattan e Brooklyn. En Bos Aires traballaron no porto un equipo de canteiros da Terra de Montes. É dicir, que está constatada a presencia desta xente ao longo de toda esa historia. A súa parte máis primitiva estaba emprazada en torno a unha roca plana chamada a Eira Grande, dando lugar a un dos máis importantes grupos arquitectónicos existentes hoxe todavía en Galicia. Eran as súas edificacións
construídas en pedra de gra, madeira e tella. En un determinado momento, en pedra de gra e madeira, simplemente. Sobre as que aínda non facía moito tempo, os máis vellos recordaban lousas, grandes lousas de pedra na cuberta, e nos anos 60 do século XX xa só se conservaba, en algún caso, algún primitivo canalón pétreo. Un dos elementos máis sorprendentes, máis curiosos desta arquitectura eran os accesos ás vivendas, que se realizaban a traveso de escaleras exteriores, cada escalón formado por unha sola peza de pedra e sin ningún tipo de pasamanos. Unhas escaleiras que desembocaban en uns patíns máis ou menos grandes que en algún caso convertíanse en solainas. Eran casas moi pequenas, casas donde podíamos ver 2 ou 3 niveles. Un nivel para unha pequena cociña, abaixo o nivel da corte, unha corte mínima, e arriba un cuarto donde dormir. A organización de todas esas construccións era unha organización completamente allea á orden. Iban construindo coa topografía que tiñan na aldea, iban construindo unha outra pegada a esa, e con todas esas historias iban dando forma a unha aldea tan fermosa como aquela. Vemos que os corredores, patamais ou escaleiras, así como as distintas composicións espaciales que foron ordenándose en torno ao camino, configuran a aldea, as súas orixinais características. Paseando pola aldea podemos aínda encontrar algunha casa de 2 plantas, polo común formada por unha serie de corpos ligados ao núcleo principal. Un núcleo principal que no dintel da porta principal pon Martín de Soares me fixo no ano 1621. É dicir, xa levamos un feixe de anos facendo arquitectura na aldea de Pedre. Ao comezo do século XVII, coa chegada do millo de Latinoamérica, foi o momento en que os canteiros, sin afectar as características constructivas e volumétricas do hórreo, comenzan a transformar o seu sistema constructivo e fan toda unha gama amplísima de fermosísimas construccións nas que aínda non aparece ningún tipo de elemento ornamental singular. Este é unha pequena eira xunto á aldea de Pedre, e estas son as características dese hórreo. Hórreos rectangulares, longos, estreitos. A súa suspensión, polo común, era baixa sobre columnas ou cepas de cantería, e a súa cámara tiña 2 caras menores de sillería e as outras 2 cubertas por paramentos laterais con bastidores e doelas de madeira. En este dibuixo podemos aínda observar como a totalidade dos hórreos de Pedre, hasta non hai demasiado tempo, estaba cuberta por grandes lousas de pedra. Algo que hoxe prácticamente desapareceu. Según o catastro de Ensenada, a feligresía de San Estevo de Pedre, con esa economía que eles tiñan, contaba con eiras de hórreos que, sin duda, podemos considerar as máis importantes de Galicia, abarcando a presencia de 200 exemplares. E, noutros casos, pequenas eiras con 1, 2, 3 hórreos donde traballaban os habitantes do entorno. Hórreo é
Portomarín desapareceu gracias á idea de Pedro Barrié de la Maza e o seu protexido durante toda unha guerra, Francisco Franco. Nos anos 60, a Barrié ocurríuselle que o val por donde baixa o río Lérez cara a súa desembocadura era un espacio maravilloso para poder facer outro embalse. El levaba xa toda a súa vida facendo embalses. E aquí temos unha foto que a min gústame moito, porque aquí está a marca de onde tiña que chegar a auga do embalse. E vemos todo o val e vemos como todas as aldeas que quedaban en ese val estaban destinadas a desaparecer. E desapareceron. É dicir, ao final, eu non conseguín saber moi ben por que non se chegou a facer o embalse. Pero o que sí sei, e aínda hai un par de meses estiven por ali e o puden comprobar, é que destruíuse toda a súa arquitectura, destruíuse a arquitectura de Pedre e destruírse a arquitectura do Serrapio. Por último, unha última experiencia. Falamos do que eles chamaban o desenvolvemento nos anos 60 e como o desenvolvemento fíxose na línea do Miño, como un colar onde as contas eran pantanos e foron destruindo todo o que necesitaron para cumplir coas súas expectativas. E imos rematar con unha aldea distinta que se pediu a non intervención da industria sobre ela sin podelo conseguir. Co apoio, por suposto, para a empresa do actual goberno de Galicia. Ben, esta aldea é Angueira de Castro. Angueira era como denominaban na zona aos camiños empinados que se comunicaban de un punto con outro. E Angueira de Castro era a entrada ao Castro Lupario. O Castro Lupario era un espacio de moitos metros cuadrados que está aínda sin escavar. Queda este muro que todos os anos, para facer ver que se fan cousas no patrimonio galego, límpiase este paño de muro, e que hai pouco tempo alguén subiu ao castro e había dúas persoas traballando facendo unha cata de non maior tamaño que esta mesa. Unha cata con 60 centímetros de profundidade e en esa cata tiñan encontrado un broche de bronce, cerámica e dúas murallas, dous restos de muralla que cruzaban a distintos niveles de distintos momentos históricos. Ben, pois iso é algo que teóricamente imaxinémonos que pasaría, por exemplo, en Holanda ou en Alemania ou en Suíza si a 10 kilómetros de un sitio que move miles e miles e miles de visitantes cada ano, como é Santiago, a menos de 10 kilómetros tiveran ese castro onde a lenda di que reposaron os restos do apóstol durante un tempo, donde hai unha enormidade de petroglifos no seu entorno,
por donde pasa o Camiño de Santiago e donde hai un maravilloso conxunto de arquitectura popular. Eso é Angueira. Este é o camiño, aquí o vemos, o camiño subía por aquí, aquí estaba a torre de control do acceso do camiño e seguía subindo, seguindo a topografía para chegar ao castro. É todo un conxunto que podería ser unha maravillosa lección aos arquitectos do futuro dos seus antigos compañeiros de oficio. Unha lección donde poderíamos seguir como a arquitectura é entendida como un organismo vivo que interactúa co seu entorno. Como cambian as técnicas constructivas en cada momento, eliminando os elementos superfluos. Como se buscan solucións bioclimáticas. Esta é a Angueira e esta é a torre defensiva do castro. Unha torre que logo foi ampliada por distintas razóns xa como unha casa grande na que vivía a filla do dono do pazo. Unha aldea que tiña ese eixo central e de aí salían distintos camiños que se dirixían ao monte. Esta é a aldea. Angueira de Castro é o resultado de algo curioso, de que o dono da fábrica de papel que había no Faramello chegou un momento que se considerou tan importante que decidiu que aquilo era un pazo e trouxo canteiros da terra de Montes para que lavaran a cara do contendor onde se facía a pasta de papel e o convertiran nun pazo. Aqueles canteiros acabaron establecéndose en Angueira. Aquelas pequeniñas casas medievales foron quedando reducidas a casi nada e empezaron a construírse outras casas con outras pretensións. Veremos por aquí un dibuixo onde están unhas e outras. Outra imaxe de Angueira. Este é o pazo, unha vez rehabilitado, entre comillas, pola xente da Terra de Montes. Aquí temos, en amarillo, están as casas primitivas, as casas medievales, e logo están as casas que fixeron os canteiros que viñeron a asentarse e traballaron durante moitos anos e siguen traballando na Bahía. Aínda hoxe existen en Angueira de Castro, donde hai 16 casas en este momento, existen 4 ou 5 apellidos que estaban nos arquivos notariais de donde Antón Rodríguez Fraiz sacou o seu libro sobre os canteiros da Terra de Montes. É dicir, alí quedaron e alí están, xa non hai canteiros, pero quedan os seus nomes. Bueno, houve un momento en que había xente, fundamentalmente un arqueólogo en Santiago, Fernando Acuña Castroviejo, moi preocupado polo que podía pasar con aquel conxunto patrimonial. E foi un momento en que no Consello de Cultura empezouse a estudiar que se podería facer para evitar a destrucción de todo aquelo. E se fixo un borrador que se entregou á Xunta de como protexer os elementos patrimoniais. Por exemplo, para os hórreos establecíase a creación dun área de 20 metros de diámetro donde non se podía construir
nada que non fora o que estaba construído. Claro, aquí, en este plano, puxéronse os hórreos, as casas e esas áreas de protección. Está tamén a área de protección da torre, que era unha área de protección de 50 metros de radio, e a área de protección dun pombal que tiña as mesmas dimensións que os hórreos. Pero o caso é que, se as superpoñemos todos, resulta que toda a aldea pasa a ser un ben de interés cultural, un área de protección. O certo é que isto foi ao Congreso Galego, ao Parlamento, e a Dirección Xeral do Patrimonio declarou ali que esta aldea non tiña categoría suficiente como para ser considerada como un ben de interés cultural e, polo tanto, había que olvidarse de calquera demanda para a súa protección. E puxen aquí esta foto porque é curiosa. Nos hórreos de pedre non había elementos ornamentais. Nos hórreos da Angueira, os netos ou bisnetos ou o que fora daqueles homes de pedre xa decidiran que os hórreos tiña que ser unha cousa máis estilizada, máis cuidada, máis traballada, e incorporaron numerosos xeitos simbólicos en esa peza arquitectónica. Ben, o certo tamén é que, en algúns casos, conseguiuse que a arquitectura que se fixo en Angueira e nas proximidades de Angueira poidera en un determinado momento ser unha arquitectura respetuosa co que era aquela paisaxe, xa que a arquitectura é a última capa que forma unha paisaxe, e fixéronse algúns exemplos de arquitectura que realmente, se os colocamos ao lado das cousas que estamos vendo todos os días, están nacendo todos os días, nos demostran que sí é posible facer outra arquitectura e que se en Xapón ou se en México o fixeron, por que non se pode facer aquí? Para rematar, quería facer un pequeno comentario sobre un encontro que tiven casualmente co presidente da Xunta, co señor Rueda. Si eu ou calquera outro galego, non é que eu valore máis ou menos ou que valore máis a outros galegos. Se alguén quere falar con el para evitar a destrucción de algo, que se olvide. Nunca vai conseguilo. Nunca está. Sempre está ocupadísimo. Sempre te manda falar con alguén a ver si... Nada, non hai maneira. O caso é que en un acto público tiven ocasión de falar un momento con el ao final do acto público. Eu defendíalle a tesis de que sin cultura non hai desenvolvemento. E el defendía a súa tesis. Sin desenvolvemento non hai cultura. Que quere decir isto? Quere decir que o que nós pedíamos para a Angueira de Castro e o Castro Lupario, de que non se destruíra aquel conxunto sin conseguilo, hoxe xa ten un novo sustituto, moito máis gordo, moito máis grande, é Altri. Altri é o gran proxecto da Xunta de Galicia. E Altri é a destrucción dun espacio importante no entorno do Camiño de Santiago, moi cercano a Pambre, moi cercano a Portomarín, moi cercano a Palas de Rei,
moi cercano àquela iglesia románica maravillosa que tanto enamorou a alguén como Álvaro Cunqueiro, e, por moito que se faga para evitalo, nunca se vai conseguir. Estou convencido, farei o que seña, estou disposto a colaborar coa xente da zona e con todas as organizacións que intentan que esa barbaridade non se faga, pero teño a convicción de que temos unha clase política tan miserable, temos unha clase política tan abyecta, que eso non vai a ser posible. Resulta evidente que, despois de todo, a colaboración con creadores doutros ámbitos da cultura sempre implicará un enriquecedor diálogo que, como no caso da arquitectura contemporánea e a arquitectura popular, ou, por poñer outro exemplo, como no caso dos meus traballos con Dan Graham, un artista contemporáneo americano, moi lonxe da arquitectura anónima, ben podería ser simbolizado un traballo conxunto que ben poderíamos simbolizar como un dos seus espellos semirreflectantes a dúas caras, algo que utiliza Dan moi frecuentemente nos seus pabellóns, donde dous personaxes observan unha realidade de universos autónomos, pero íntimamente relacionados, mentras que a súa fronteira vai volvéndose cada vez máis indeterminada, rompendo os confíns entre un medio creativo e outro. É dicir, medios completamente distintos poden convivir, creadores de ámbitos completamente distintos poden traballar xuntos, e así podemos ver en esta maqueta que nos fixéramos para a cafetería da Fundación Tapies de Barcelona, ou o pabellón triangular que podemos ver na Fundación Serralves de Porto. Por que, se un arquitecto e un artista poden traballar xuntos, por que se Dan pudo traballar con Herzog e de Meuron, con Rémy Zach, outro artista? Os arquitectos non podemos intentar aprender todo aquilo que nos poda ensinar a arquitectura dos nosos canteiros. Esa é a pregunta que eu me fago. Sei que quen manda en este país o que pensa é que hai que destruir todo eso o antes posible para que estos idiotas non nos den máis a lata. Pero sería importante. É unha ilusión que eu penso que debemos manter mentras estemos por aquí dando lata.